Castrelo e toda esta ribeira foi zona de contrabandistas toda a vida. E polo que veixo sigue sendo. Mi madre, menuda invasión de contrabandistas aquí. Café, xabón, tabaco, aquí tamén de todo. Latas de conservas e todo. Por lo tanto, creo na repetición da mi vida. Na Santa Vendima Anual. Na comunicación da Irmandade de Bébedos. Na renovación das pipas baleiras. E na bebedeira eterna. Ah.